consideramos que é unha cuestión de democracia e por iso quisimos hoxe sumarnos a esta convocatoria aquí na Praza do Obradoiro, unha convocatoria que quere transmitir pois, o noso apoio solidario, sobre todo na defensa da liberdade e no valor que ten o sentido da democracia, porque votar é un dereito. Bueno, como decía Ana, desde o BNG entendemos que ningún demócrata de verdade lle pode ter alerxia ás urnas, que ningún demócrata de verdade lle pode ter medo a que un pobo se exprese libremente como se debe expresar en democracia, que é votando, non? Por lo tanto, desde Galiza, a nosa solidaridade co proceso e co referéndum do día 1 de outubro en Cataluña e, sobre todo, esperanzados de que se abra un novo escenario no marco do Estado español para superar un marco do Estado autonómico absolutamente fallido e nese novo escenario estamos convencidos de que Galiza non vai estar ausente, sino que Galiza tamén será protagonista.